Sabías que en Monte de Balneario hai máis de 200 persoas refuxiadas e agora pódense ver abocadas a vivir na rúa? Quédate un momento que te explico. A situación de saturación total dos centros de acollida das Illas Canarias fixo que moitas das persoas refuxiadas tiveran que ser acollidas noutros lugares da península. Un deles foi Monte de Balneario. Estas persoas, na súa maioría fuxindo de situacións perigosas de países como Mali, Senegal ou Guinea, foron acollidas grazas a un programa estatal de asilo. Ata agora, as persoas solicitantes de asilo podían regularizarse por arraigamento, xa que o tempo que tiñan pasado en España contaba como tempo de permanencia. Pero coa nova reforma da Lei de Estranxeiría, que entrou en vigor o pasado 20 de maio, isto cambia. O tempo como solicitante de protección internacional xa non conta para pedir o arraigamento. É como unha especie de reseteo. Se te denega un asilo, o reloxo volve a cero e tes que empezar a contar dende ese momento, como se acabases de chegar a España. Resultado, quedas en situación irregular e non podes facer nada ata deixar pasar 6 meses sen papéis. É dicir, sen traballo, sen dereito a axudas públicas, sen opcións reais de regularizarte. Directamente abocado á exclusión social. Por iso mesmo, o Goberno do Concello de Ponteareas presentou unha moción pedindo ao Goberno do Estado español unha moratoria urxente desta nova lei para non perxudicar aos que xa se están a integrar na nosa sociedade. Nós, por suposto, apoiamos absolutamente esta moción. O único que esperamos é que esta actitude solidaria da dereita sexa en todos os contextos. Dende PEC, sempre cunha perspectiva internacionalista, queremos que se recoñeza o arraigamento aos migrantes e non lles cortemos un camiño cara a unha vida digna por un baleiro legal. Porque isto non é só un tema legal, senón de humanidade. Por moito que a ultradereita lle encante repetilo, non hai persoas ilegais. Hai persoas.